Bueno, moi boas noites. Antes de comunicar o veredicto do xurado, queremos agradecer e, a súa vez, felicitar a todas e cada unha das bandas que hoxe participachedes aquí por todo o traballo que conleva preparar este concerto e pola maravillosa actuación que realizachedes, o cal demostra o alto nivel bandístico que temos aquí en Galicia. A verdade que enhoraboa. Queremos pedir tamén un forte aplauso para o autor da obra obrigada deste ano, que é Xesús Xosé Iglesias. Por último, como non agradecer a presenza e que aceptaran a nosa invitación de formar parte este ano do xurado, tanto a Juan Durán, Ferrer Ferrán e Lawrence Roman. O xurado deste 11º certame galego de bandas de música, tras analizar os diferentes aspectos avaliables, emite as seguintes puntuacións. Premio a mellor interpretación a obra de autoría ou temática galega, Sobe Banda de Valga. Con 336 puntos, terceiro premio para Banda Juvenil da Escola de Música de Meaño. Con 350 puntos, segundo premio para a Lira de Ribadavia. E con 422 puntos, primeiro premio para a Banda Juvenil de Vilatuse.